cumprindo o noso compromiso de afear constantemente o peche do local municipal do programa Xereos do Casco Vello, acudimos hoxe a esta praza que dimos en chamar Praza dos Dereitos Sociais, diante do Concello de Vigo, para lembrarlle ao alcalde e a concelleira de Políticas de Benestar Social que teñen a obriga institucional, ética, moral e política de dar resposta ás nosas múltiples solicitudes do curso 2013-2014 para que o programa municipal Xereos do Casco Vello sexa reposto inmediatamente na Rúa Eldoalle número 11 o no seu lugar nun local no corazón da cidade, no Casco Vello ou Vigo Centro. Resulta intolerable que unha administración pública como o Concello de Vigo, gobernada polo Partido Socialista, manteña estas condutas reaccionarias e aporofóbicas de expulsión dun importante colectivo de persoas enfermas pobres dun local municipal, creando deste xeito un ambiente de maltrato, estigmatización e humillación, sin que até agora non tiveran a coherencia de decir cales son ou foron os motivos reales desta irresponsable decisión. Obríganos sistemáticamente a gastar unha importante enerxía en conquerir que se nos escoite, se nos informe e se tome medidas correctoras da actual situación. Por isto, se non mudan a súa postura, o primeiro xoves do mes de novembro imos a declarar o alcalde don Abel Caballero e a concelleira de Políticas de Benestar Social doña Isaura Belaira persoas non gratas, porque é moi ingrato facer o que estas dúas persoas ca complicidade da súa corporación fixeron. Neste mesmo día, de seguir as cousas así, tamén denunciaremos a ineficacia do valador da cidadán e do plan local de drogas como institucións municipales complacentes coas malas prácticas do Departamento de Políticas de Benestar Social. Estamos fartos de que o Concello de Vigo teña organizacións ou institucións municipais que só lo traballan a dictado dos políticos, deixando a súa obriga moral e ética de ser funcionarios técnicos superiores que se deixen de aplaudir as risas deste alcalde e desta concelleira e que asuman a súa responsabilidade de informar como técnicos e non como políticos auditado dos intereses partidistas. No día de hoxe reiteramos a petición da dimisión da concelleira, corresponsable tamén de todas as situacións e o resto dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista. Estamos moi preocupados ne que esta corporación haya sindicalistas que estén sendo cómplices das políticas do alcalde da nosa cidade, que mesmo haya concelleiros que son médicos e, por tanto, coñecedores técnicos superiores da maldade que ten pechar este tipo de programas e o daño que fan en termos de saúde comunitaria. Como xa era previsible, a actual corporación non nos deixa soñar, máis ben estanse a convertir nun pesadelo para todos aqueles cidadáns suxetos de dereitos a pesar das discrepancias. Hoxe volvemos a repetir o que pedimos naquel pleno soñado e que sigue sen ser materializado. Primeiro, reforma do proxecto de obras de melloras da Praza de Argüelles da Xerencia de Urbanismo de maio de 2014, incluindo a reposición de uso do local municipal del Dualle número 11 para o programa Xereos do Casco Vello. Segunda,
reforma e modernización do Departamento de Políticas de Benestar Social do Concello de Vigo, sustituindo as actuales UTAS, Unidades de Traballo Social, por UNIS, Unidades Interdisciplinarias de Intervención Social, e ampliación inmediata do Departamento, con 10 traballadores sociales máis e 10 educadores sociales máis. Terceiro, creación dun parque de vivendas de iniciativa municipal en réxime de alugar e ou cesión gratuita para persoas que non cubren as súas necesidades básicas. Nos, nos nosos peores soños, nunca pensamos que nos veríamos na obriga de ter que pedir ao actual goberno municipal decencia política, que están a perder a pasos asigantados. Queríamos pedir un aplauso para todas as persoas que siguen malvivindo, que siguen morrendo en choupanos, enfermando gravemente e camiñando prematuramente ante unha morte segura pola pobreza extrema na que siguen vivindo centos de persoas nesta querida e non tan fermosa ciudad para eles. Porque estamos facendo unha ciudad cada vez máis fermosa para unha maioría de clase social alta ou media, pero nos estamos olvidando que hai persoas que non poden cubrir as súas necesidades básicas. Por lo tanto, un aplauso moi sentido para todas as persoas que viven na pobreza severa, nas enfermedades crónicas, e que tentaremos de seguir manifestándonos constantemente sin descanso para que mude esta realidad e transformemos esta sociedad de novos ricos nunha sociedad de justicia real xa. Por lo tanto, un aplauso para eles.